Queridos amiguitos, en este mundo todo está bajo control. ¿Todo? ¡No! Una aldea poblada por irreductibles galos resiste ahora y siempre al invasor con una poción mágica que los hace invencibles. El cerebro. Boas, estamos hoxe en Campados Infórmate entrevistando a Francisco Sampedro, doutorado en Filosofía e catedrático de ensino medio, para falar de marxismo e filosofía. Boas, Paco. A primeira pregunta sería que é a filosofía, partindo das distintas concepcións da filosofía, non? Aquela que facilita o pensamento crítico, ou tamén que é unha disciplina do saber que estuda determinados autores e que sirve para orientar as persoas na vida, ou máis como actitude, non como disciplina do saber, senón actitude ante a vida de cuestionamento dos dogmas, do sentido común, ou a propia máis da nosa tradición política, que sería a de ser capaz de unificar, de recompoñer aquilo que esos saberes parciais subordinados a unhas leis ou uns conceptos xerais. En todo caso podemos falar, podo contestar do que para mí, modestamente, pode representar a filosofía hoxe, ou ser a filosofía hoxe, porque obviamente a filosofía está, voy a decir unha obviedade, ¿no? Pero condicionada polo momento histórico en que está emprazada. Hoxe eu creo que non hai contradición entre o que ti preguntaba, entre decías, é dicir, a filosofía é unha disciplina de saber, pero tamén é un método crítico para analizar a realidade e para intervir na realidade. Entón, claro que é necesaria. Me preguntabas se no ensino medio, non? Foi agora, sí. Claro que é necesaria, pero tamén depende do conductor, digamos, do mestre, como decía Jean Rancière, do mestre ignorante, do mestre ignorante, non? Depende, claro, porque decir, filosofía non hai unha, non é que non xa unha, hai varias, non? E hai filosofías altamente regresivas. E hai tamén un tema que me gustaría salientar, dada a tua pregunta, ¿no? Esa cosa naíz de a filosofía como actitude crítica, porque eso di todo o mundo, ¿no? O di ata, non se chama José Antonio, Juan Antonio Marina, ¿no? Que conocerás, ¿no? Es decir, que en absoluto representa, ¿no? Pues una concepción de filosofía, es decir, en primer lugar, como disciplina de saber dura, disciplina de saber, falo, non con sus implicaciones coa práctica. E as implicacións coa práctica deste señor, hai outros moitos, non só no Estado español, sino fora da Península Ibérica tamén, que teñen esa condición interesada tamén, non? Porque ao final todos están moi ben situados e ubicados no modo de producción e na reproducción do modo de producción capitalista, que é unha dos enfoques que hai que ter clarísimos para no momento en que se vende unha filosofía crítica nese sentido. Non le vamos a ensinar aos alumnos a criticar un programa de televisión ou aparte da filosofía, eu creo que, é dicir, no que o ensino medio está mal deseñada, é dicir, porque a unha persona, é dicir,
de 15, 16 anos e se pode enseñar, e está moi ben que se enseñe lógica, por exemplo, no? Teoría da ciencia, interesantísimo, non? Pero, por exemplo, a teoría do conocemento da epistemoloxía creo que non, non está ben, non está ben situada para unha edade determinada, non? É dicir, teria que haber outro curso. Madurez intelectual, ¿no? Dime. Madurez intelectual tamén. Perdón, madurez intelectual, digo. Efectivamente, claro. ¿no? Porque si non se pode formar un certo caos, ¿no? E certo recitamento da asignatura. Claro. A seguinte pregunta, que existe na súa nova obra, plantea unha cuestión moi importante e moi interesante. Que clase de filósofos son necesarios? Aqueles filósofos estilo Sócrates que corrompen, non? Que fan pensar, ou aqueles filósofos estilo Aristóteles que son máis co que intentan conciliar a filosofía ca orde establecida? Que pensas? Cal é o papel do filósofo? Bueno, coido que esa frase, no, de corrupción da xuventude, no? Que, claro, que no, últimamente puso de vimos decir de moda, no? Es decir, al invadimos, no? Porque dentro de esa obra que eu califico como exotérica, no? Es decir, una obra más de consumo de masas, no? Que, por ejemplo, la Brevi, la verdadera vida, y eso cabe desde el tiempo que escribí. Ese tema da corrupción da xuventude me parece un pouco, como diría, decir, bueno, é enganosa a palabra, non? Porque non se trata de decir todos que falan de corrupción da xuventude, decir, bueno, Sócrates, o que era para citar, non? Sabían o que pretendían, non? Decir, que era levantar, que Sócrates sabemos, por Platón, non? Decir, levantar un pouco, levantar o velo de ignorancia, é dicir, levantar o velo non da ignorancia, sino do mal chamado sentido común, é dicir, da doxa, da opinión común, para que as persoas accedan a un conhecimento máis, bueno, por suposto, crítico coa realidade e tamén máis exacto. Nese sentido, pois, como era a pregunta, decir, como concepto, Aristóteles, non? Sí, Aristóteles, non? Bueno, Aristóteles é un fenómeno, claro, igual é unha un gran filósofo, non é dicir, un gran filósofo, non? Filósofo. Igual que tiña, pois, decir, sí, durante un tempo se considerou o que acabaste de decir, non? Durante un tempo, non, durante moitísimo tempo, non? Como un alicerce de intelectual. Claro, logo a escolástica, ¿no? Exactamente, para a discusión dominante, xa non falamos da escolástica, etc. ¿no? Pero eu creo que Aristóteles ten cousas moi interesantes e que non entran dentro desa definición, dese cadro. Bueno, pasamos ao seguinte. Na tua obra, a violencia excedente que teño aquí, reflexiona sobre un tipo de violencia moi determinada, é dicir, aquela violencia que o que busca é prazer e que é propia do ser humano, que é propia de que os animais non o fan, porque os animais o que o fan é como mecanismo de defensa, non? Gústame porque centraste nese tipo de violencia, pero tamén dis que non hai que condenar ou rexeitar a violencia en abstracto, non? Porque hai violencia que é legítima, necesaria, como por exemplo contra unha agresión imperialista que está atacando a soberanía dun país, ou a Revolución Francesa, que foi totalmente legítima, que truxo todas as conquistas políticas. Se me podes falar un pouco da idea da violencia excedente, desa que reflexionas no libro. Sí, o cualificativo excedente o explica, creo, non? É dicir, é unha violencia non necesaria e que ten, como tú moi ben acabas de afirmar, ten o único sentido, un sentido absolutamente perverso, non? A única finalidade de servir o que comumente chamamos a visa, non? É dicir, non unha violencia que ten un fin directo, é dicir, incluso ponemos, a ver se se me entende ben, non? Nun caso extremo, unha guerra, por exemplo, non? Ou se non se pode falar neses termos, porque as guerras son moi diferentes, ahora que, pero bueno, vamos a poner unha guerra próxima, non? É dicir, a Primeira Guerra Mundial, por exemplo, non?
Bueno, si hai incluso o uso do gas, que creo que estaba prohibido pola Convención si existía daquela, no creo que non, a Convención de Xenebra, non? Creo que despois. Bueno. Pero bueno, creo que sigue. Pero estaba prohibido por un organismo, es decir, una barbaridad, una bestialidad, etc. Bueno, como una barbaridad bomba atómica, por supuesto, ¿no? Desde logo, ahora. Pero, é dicir, a ver se se entende ben, decir, que teñen un fin, é a derrota do enemigo, ou a súa aniquilación, para gañar, claro que non estamos de acordo con eso, ¿no? Pero para gañar un territorio, para una consecución imperial, para o que sexa, etc. Pero a violencia excedente, que tamén existe nas guerras, por suposto, non se marca nese sentido, é dicir, non ten un fin determinado, que a derrota, ¿no? Sino que ten un fin de perversión absoluta, y claro. Es decir, que, bueno, cuando se ponen outros casos, a humillación, a tortura, etc. Claro. Todo O que comentabas da violación de animais a mulleres, que o facían na antigua Roma, que se puxe destino no libro, que exactamente, para sí. flipar. No, claro. E outra cosa que quería decir respecto disto, quero dicir que creo que hai unha frontera clara, no que a violencia con un fin, ainda que non estemos de acordo con ele, non digo coa violencia, digo coa finalidade desa violencia, coa finalidade desa violencia, non? E outra que é absolutamente sedentaria, e eu sei, é dicir, bueno, e a violencia sedente non se dá só en grandes estructuras como o exército, etc., ¿no? A policía, es decir, así en comportamientos individuais, es decir, o grupúsculos, ¿no? Recordemos, por exemplo, o tema desgraciadamente, hay que recordarlo agora, ¿no? O tema do rapaz este que asesinaron na Coruña, ¿no? O sea, por exemplo, decir, parece unha compulsión de repetición, ¿no? Es decir, o que os serveiros miran un rato prendido o televisor, isto aquí na mesma Coruña outra vez, que molesta porque eu son coruñés, non? Sí. Pois gravaron a unha xente mallando nun autista, é dicir que eso, que chamamos violencia excedente, é dicir, existe máis, eu creo que ainda hoxe, que no momento desde logo en que describen isto, ainda que é un común denominador universal, históricamente existiu desde o nacemento das sociedades. Vale, a seguinte pregunta, entramos aquí nos temas interesantes. Que é o marxismo e se o marxismo pode ser considerado unha ciencia? Eu penso que sí que cumpre todos os requisitos, é dicir, explica os fenómenos determinantes do modo de produción capitalista, as desigualdades sociais, extracción debido á extracción da plusvalía clase traballadora, as crisis cíclicas do capitalismo debido á caída da taxa de ganancia, os constantes conflitos sociais, que o que subyace é a loita de clases que consustancian o modo de produción capitalista, as guerras, o paro. É dicir, eu penso que sí que ten mecanismos no diagnóstico teórico brutais. E logo tamén desmontar, porque seguramente no campo teórico, campo filosófico, esta certa lectura de Marx, esa lectura teleolóxica ou escatolóxica de que todo está predeterminado, que vai chegar o comunismo si ou si. Claro, é dicir, na historia non está garantido que as necesidades da dialéctica coincidan cunha apertura contingente dun estúpido revolucionario. Exactamente, dun estúpido revolucionario. Claro, que quere dicir isto? As condicións veñen dadas e podemos facer a revolución co desarrollo das forzas productivas e todo iso. Seguramente ti explicas moito mellor. No, explicas perfectamente, pero vamos a ver, con eso que hai que ter cuidado ou ser prudente coa cualificación do marxismo como ciencia, non? Porque efectivamente, porque o marxismo ten varias facetas sociales, non? É dicir, ou intervencións, non? Unha intervención obviamente científica, iso absolutamente suscribo todo o que ti acabas de decir. Outra é a política, e aí xa podemos falar de que non é, obviamente non que podemos dar o estatuto de ciencia. Outra é a ideolóxica, e aí sí
sí que podemos considerar o marxismo como a ciencia dos constructos ideais que pretenden cimentar, non, a poboación en base á opinión común que está segregada desde o modo de producción capitalista. Aí tamén diremos que o marxismo sería a ciencia e a ideoloxía, justamente, non? E o cuarto cal era? Pode desmontar esa lectura teleolóxica, escatolóxica de Popper. No, eso por suposto. É dicir, eso primeiro que facer é que se fixo moitos teóricos desde sempre, non? É dicir, desmontar esa a partera era sibilina, non? É dicir, a asimilación do marxismo como algo teleolóxico, é dicir, porque despois de dicir que o marxismo é algo teleolóxico, a seguinte traducción era o marxismo igual que unha religión. Claro, ese é o problema, non ten nada. Igual que unha religión, con unos dogmas, con un modo de prácticas, con unos adeptos, con unha xerarquía determinada, ponemos porque esos partidos políticos marxistas ou reclamados do marxismo, etc. Entón, eso é o primeiro que hai que digamos, limpar, afortunadamente, desde puntos de vista desde concepcións filosóficas diferentes conseguiuse teóricamente afastar o marxismo, ou denunciar o marxismo, denunciar a ascripción do marxismo a este tipo de consideración teleolóxica que tamén ven, neste caso teolóxica tamén en certa maneira, non? Claro. A seguinte pregunta... Aí o laboro da Althusser foi fundamental, non só dele. Exactamente, pero non só dele, é dicir, hai outra xente que non compartía con Althusser a súa concepción e que efectivamente chegaron a mesma, é dicir, traballaron na mesma dirección. Pondo por caso Henri Lefebvre, pondo por caso Jean-Paul Sartre e toda a xeración, porque efectivamente estamos falando de pensadores moi influentes, toda a xeración, digamos, educados, por así decirlo, non? Por eles, non? Pois tiñan claro isto, pois, desde mediados do século XX. A seguinte pregunta é a importancia da cuestión nacional aquí en Galicia, porque, como dixo o camarada Mao Zedong, un comunista ante todo ten que ser patriota. Eu penso que Galicia sí que cumple todos os requisitos para considerar unha nación, non? Non somente o noso posicionamento como é un posicionamento de clase estratégico, non esa desviación pequeno-burguesa ou nacionalista de antepoñer a nación a clase, sino é moi importante porque é un posicionamento que a clase traballadora galega. Claro, aparte Galicia é un territorio, unha nación onde eso se cumple absolutamente, onde a cuestión nacional vai moi unida á cuestión social. Eu diría que máis unida incluso que outros territorios que podemos decir máis ou menos cercanos a nos, non? Chegados xeográficamente, non? Como Euskadi ou Cataluña, moito máis, non? En Galicia a unión do que debe ser, é dicir, a loita de clases e a reivindicación nacional é absolutamente obvia. E por aí hai que considerar eso como un axioma para unha posterior práctica política. Claro. E tamén iso de que non que defenden algúns PCs, os PCs de que a clase traballadora non ten patria, é falso. A clase traballadora ten patria, que non ten patria é o capital. Efectivamente. E os comunistas son os verdadeiros patriotas, porque son os que defenden a nación. A seguinte pregunta sería que é a ideoloxía, non? Partindo da túa obra de ideoloxía de distorsión, como distorsión, e cal é a súa función nunha sociedade de clases, non? Na lectura máis ortodoxa do marxismo, a función era reproducir o modo de produción capitalista, é dicir, a reproducción do modo de produción. Cando o suxeito revolucionario histórico facía a revolución e chegaba ao comunismo, a ideoloxía ia esvaecerse. Logo chegou a Althusser, bebendo de Lacan, e dixo que a ideoloxía era eterna. Ten que entender que sempre está aí esa distorsión cando nos relacionamos ca realidade, que o que fai a ideoloxía é convertir un individuo ou constituirlo en suxeito, non? Que exactamente? Porque eu como, cuidado, que isto é moi problema porque
non está aí, non podes saber o en sí ou... Sí, a ideoloxía tiene un sentido neutro que se transmite, ¿no?, a partir de, bueno, Althusser, creo que ainda é conveniente e oportuna exacta a diagnose, non? Dicir, a ideoloxía é simplemente o marco en como unha persona coñece a realidade social. Entón, ese marco está sempre determinado por modo de producción imperante e por a clase dominante. Por iso que toda esa concepción pesorativa da ideoloxía, debida a Marx, sen dúbida, comeza con Napoleón, o que comentas do libro. Sí, é debida, bueno, pero Napoleón noutro absolutamente diferente, era ideólogo, non? É dicir, a xente que revolucionario. No, pero aparte Napoleón, cando falaba dos ideólogos, falaba de ideólogos moi concretos, tras sí, unha certa xente que provenía da Ilustración, que simplemente o molestaban a él, pero non tanto políticamente, non? Sino era xente máis procedente de que a obra magna de tras sí é unha obra de teoría de conhecimento, non unha obra propiamente política. Simplemente a postura de Napoleón é dicir, bueno, esta xente que ten que decir, non ten nada que decir, están nas nubes, etc. Están nas nubes, é o que lle decían a Tales de Milet, están nas nubes. Están nas nubes, bueno. Pero, é dicir, a ideoloxía no sentido pejorativo de marxismo, de Marx, é que sí, están nas nubes, pero ainda así o fan. Hai unha frase famosa, creo, da ideoloxía alemana, onde aí eles saben que están no correcto, pero fan. Sí, o pois no libro. Non saben que o fan, pero fan. Non saben. Eu creo que todo o mundo, eu estou un pouco en contra, pero é algo que teño que traballar. Eu creo que o concepto de alienación política, me refiro agora, non? Non de alienación especular, cognitiva, etc. Está, como diría, que el concepto de alienación está demasiado sobrevalorado y enfatizado. Es decir, eu creo que o aparato represivo do Estado é o que está sempre detrás da ilusión ideolóxica. De modo que unha persona non se di, por exemplo, decir, bueno, estas personas están alienadas e, por exemplo, por eso non podemos concebir como o esclavo vota o amo, para ponernos en termos de género, decir, como unha persona que ten, que viva a opresión no mundo laboral e no traballo, pode en determinado momento votar, como se ve aquí, que se non as contas non sai, non? É dicir, a maioría oprimida, e, sin embargo, vemos que os estados electorais non transmiten iso. Eu non creo que exista por alienación, eu creo que son por outros mecanismos que poden ser freudianos tamén, é dicir, como sublimación, por exemplo, a nadie le gusta que lo consideren un paria, e entón, inconscientemente, entón sempre vai buscar outra persona que sexa inferior a él. Claro. Exactamente, é dicir, sí, entón eso provoca unha identificación perversa co que, bueno, con amo nese caso, non? Claro. A seguinte pregunta é exactamente o que estabas dicindo, hai clase en sí, é dicir, o que determina unha clase social, o que fai con unha clase social, se chama clase social, é o modo en que se apropia da riqueza colectiva, do salario, de plusvalía, de renta, o posto que ocupan no proceso productivo. Pero hai clases sociais, pero non hai clase para sí ou conciencia de clase, e xa non loitan polos seus intereses obxectivos, aínda que as contradicións, a miseria do sistema está aí. Por que é isto? É dicir, é por a capacidade do capitalismo de seducir, de favorecer o hiperindividualismo, o narcisismo. Seguramente tamén hai unha explicación de que nós metimos a pata, é dicir, o campo socialista, o movimento comunista ten erros, pero eu creo que non explica todo, de que son traidores. Pareceme un pouco idealista, non? Porque tamén hai que ter en conta que
as condicións obxectivas, o modelo capitalista mudou no modelo fordista, o modelo posfordista, non? Que como que custa máis a unificación das loitas, non? Sí, Identificarte como interven un sindicato no sector servicios, por exemplo. Era o que estabas dicindo, non? De por que mecanismos utiliza o capitalismo é capaz de seducir a clase traballadora, porque cada día as condicións as condicións materiais de vida son de miseria. É dicir, en Cambados, a metade da xente de Cambados que ten postos de traballo está traballando incluso en conserveiras 14 horas. Como? 14 horas. É dicir, do século nadie di nada, é unha pasada. É dicir, vimos dunha derrota histórica porque caiu o muro de Berlín, que, bueno, tamén podía haber discrepancias dentro do campo socialista, pero hai tamén que non sei que pasa, que non somos capaces de traducir ese diagnóstico que sí que ten potencial nunha práctica política eficaz. Sí, evidentemente. É dicir, entón hai esos dous elementos, é dicir, no momento objetivo a persona está traballando en condicións paupérrimas, non é dicir, o que chamamos de tremendo, é dicir, o precariado, é dicir, bueno, a mocidade é un auténtico escándalo, non? É dicir, unha xeración absolutamente condenada. Condenada. O paro, a emigración, aparte unha emigración, unha mala emigración. Aquí no paro. Non era a emigración de hai 60 anos, é dicir, a Suiza, que, bueno, traballaba moito, obviamente, era unha desgracia emigrar, pero construían unha vida, etc. Pero todo un mozo que vai, a onde se servir cerveza? Seguramente o que ten posibles como para viaxar e organizarse a súa propia vida ali, non? Vivenda, comida, etc. E encima por un traballo absolutamente fácil, non? Entón, por que a clase traballadora non defende os seus intereses objetivos? Por que non apoia os proxectos políticos emancipadores? E non solamente porque non os hai, porque a min pareceme que que tamén é algo certo que hai, por culpa do revisionismo, do reformismo, que xa non son proxectos políticos revolucionarios, pero como que tampouco, porque hai tantas escisións e tantos intentos de formar un partido revolucionario, como que igual algo estamos facendo mal, igual hai un problema aí. Xa, bueno, está claro, non? É dicir, o vemos ahora no fracaso absoluto das mareas en Galicia, non? Claro. Está claro, é dicir, as mareas foron absolutamente absorbidas por Esquerda Unida. Na miña opinión. No, aparte hai... Totalmente de acordo. E solamente hai unha aposta por as institucións e por a vía parlamentaria, é dicir, olvidándose do popular, do da baixo. Pero que non se pode prometer a lúa se despois non despegues de Cabo Cañaveral, non? Decía unha amiga miña, decir, Pablo, eu non tengo nada en contra de Pablo Iglesias, é unha persona que non digo excelente, pero válida, por suposto e tal, e creo incluso no seu compromiso, é dicir, non estou políticamente con él al 100%, pero que sucede? Que decía, bueno, o que non se pode prometer o ceo, que imos a saltar o ceo, como dixo Pablo Iglesias, non se está acordo? Sí, claro que sí. O ceo non se toma por consenso, se toma por asalto, e despois non chegar en outro ceo piso, non? Porque eso crea unha desmoralización absoluta. Entrar no goberno con quen está. E despois decir que se non falo de Podemos, falo tamén das mareas e de momento, non falo de eso. E prometer que a actuación vai a ser absolutamente aberta, todo o mundo decir que a asamblea vai a ser prioritaria sobre unha xerarquía vertical, etc., e despois incumplir absolutamente todo eso. Eso leva a desmotivación, está claro. Ahora, hai outra xente que utiliza isto que estou dicindo eu simplemente porque non quere pringas, é dicir, que non quere actuar políticamente, non? Que pasa que se lo dan caldido, claro, se lo dan absolutamente masticado. Entón, é dicir, por eso eu creo que é moi importante traballar no que decía antes, non? É dicir, non significa eliminar, por entre paréntesis a cuestión da alienación e empezar a ver outros mecanismos que os fan comprender por que
decir, o sentido da tua pregunta, non? Marcuse afirmaba nunha das súas obras que a clase traballadora xa non é un suxeito histórico revolucionario. Eu non comparto iso, porque eu penso que a clase traballadora non é revolucionaria porque sexa máis combativa ou non, senón polo proxecto político. É dicir, a clase traballadora é a única clase social que non intenta impoñer un proxecto político particular, uns intereses particulares, sino o que busca, eu penso que o proxecto político comunista, o que busca é a abolición da sociedade de clases. Exactamente, de todo tipo de clases. Eu non comparto isto de que, bueno, que son os colectivos marxinais, estilo LGTBI, ecologistas e feministas, que evidentemente nin eu son legítimas e teñen razón, pero non é o suxeito revolucionario. El LGTBI máis, é dicir, que é unha sopa de letras, é dicir, mañana a ver que letra engaden máis, que inicial engaden máis, non? É dicir, porque eso que vamos a coller individuo por individuo, según a súa posición libidinal ou a súa determinación libidinal. Eso é unha maniobra de distracción, a mí me parece absoluta por parte do capital. Eu non o digo eu, é dicir, o diga Almadí, o dice Slavoj Žižek, é dicir, toda a xente que escribe negro sobre branco, que é unha auténtica trampa. Cuidado, outra cosa é non, hai que estar por os dereitos fundados, non? Eso por suposto. Ahora, diso facer deso nadie todas as batallas, é dicir, me parece que a diferencia é perigosa, non? A seguinte pregunta é, se non tomamos o capitalismo, cal é o futuro do capitalismo, non? É dicir, hai diversas distopías, un Xogos da Fame, un Black Mirror, un Matrix, porque eu tamén creo que é o papel do filósofo, un pouco especular, non diría especular, non? Sino para decir que pode ser, porque a crisis ecolóxica, non? O que dicía Walter Benjamin de que o socialismo é o freno de emergencia, unha cousa así, dicía Walter Benjamin, porque que saída aí? Como vai acabar? Hai que frenar en vez de avanzar. Bueno, eso é un problema que os seres está moi presente, non? A cuestión do futuro do planeta, en parece que algo, decir, distópico, non? É dicir, a cuestión do futuro do planeta, a cuestión do cuidado da natureza, pero eso sabe, é dicir, o metabolismo dentro da natureza se aparece en Marx e moito máis en Engels, é dicir, non fai falta esperar a unha contaminación brutal e ao rodo do cambio climático para que mesmo Marx e Engels de algún modo, ainda que non era o seu papel en ese momento, non podían aventarse a todo, pero de algún modo se configuren como pre-ecologistas, ainda que, bueno, me podían decir, bueno, entonces como entendes a industrialización a toda a forza, a toda a máquina, a toda a velocidade, etc., que xeron os países socialistas, etc. Ese é outro problema. É un problema de xeopolítica pura, non? Se o enemigo está construindo infraestructuras, neste caso, vamos decir, armamentistas e tal, pois o outro lado, obviamente, ten que facer o mesmo porque ten que defenderse, está claro. Ahora, ese problema que tamén me está empezando a interesar, o que pasa que non podo falar de profundidade, non? Hai xente agora que sí, que o contemplou, xa, hai o cualificativo de comarxismo, non? Sacristán. Desde 20 anos, sacristán, tocou no ben, e posiblemente tocou no ben, non? E desde un punto de vista comunista, sacristán, claro. Porque hai outras ramas do, como dicir, ecología revolucionaria, non se me refiro a eso, ecología revolucionaria, pero que están moi afastadas, creo, do marxismo. A cuestión de, bueno, a ecología do que dices o capitalismo verde, non? Eso que o ecofascismo que se chama, non? Eso vai ser un problema moi grande, creo. Claro. Agora que, co auxe do... É dicir, o ecofascismo, é dicir, unha minoría, non? É dicir, unha oligarquía internacional totalmente afastada do resto da poboación. E, obviamente, a ecoloxía para eles, claro. Como acabas de decir agora, co auxe do fascismo, é dicir, en España sí que é fascismo, que as particularidades do Estado español, o nacional catolicismo, pero penso que sí que cumple todos os requisitos: ultranacionalismo, anticomunismo furibundo, un proxecto político que se basa na exclusión racial. É dicir, Vox é un partido fascista. Dame igual o debate académico. Vox é un partido fascista, neofascista, si queremos
si queremos particularizar el monto, o fascismo de corbata. Claro. Incluso no, de corbata o de camisa, es decir, no, ahí no hay uniformes, es decir, Y hay militares también, hay militares dentro. hay militares, hay... Ultraliberais. Dime, perdona. Ultraliberais como Iván Espinosa. Ultraliberais, sí, quiero decir... É o proyecto do capital, ¿vale? Sí, é dicir, vamos a ver, os votos de Vox é a terceira forza política do Estado. Claro. É a terceira forza política do Estado. De onde salen esos votos? Iso é moi preocupante para a nosa sociedade. Home, claro, e salen tamén estou convencido, do lumpen e de certa... Bueno, como pasou en Alemania, non se inventó nada novo, non? Claro. Nese sentido, non? As características de hoxe, claro, e a distancia que existe, pero claro, es decir, son o fogar de Vox, ¿no? Que está composto, es decir, de moito heterogéneo. Sí, sí. Aí está o problema, ¿no? Por un lado, o fascista clásico, ¿no? Digamos, o franquista, es decir, o Ortega, os emblemas, es decir, o sector, o escudo franquista, etcétera, etcétera, e despois, o sector ultraliberal Iván Espinosa dos ultraliberal, e despois, lumpenes, está claro, es decir, eso hai que... Vos non escoitaxes nunca nunha cafetería certas conversas, non? Claro, claro. Está claro, non? É unha barbaridade. Pero conversas que se daban antes. Antes da aparición de Vox. Iso estaba aí na sociedade. Eso estaba aí. Eso estaba aí. O que pasa que estos hai que reconocer es que os gestionaron moi ben. O impulsar. Moi ben. Sí. O sea que parvos non son, Decía Jean-Paul Sartre, co fascismo non se combate, perdón, non se debate, se combate, o fascismo hai que destruílo. O diálogo non está feito para as bestas. Non. É o fascismo inherente ao modo de produción capitalista? É unha das súa saída cando hai crise. Cando hai crise importante. Cando hai crise importante, non? O que é o fascismo, non? Despois pode haber cando hai crise, pero digamos non é unha crise explosiva, non? Tu ser unha crise conjuntural, pois pode haber gobernos, diríamos, autoritarios neoliberais, por exemplo, o caso de Margaret Thatcher en Inglaterra, bueno, Bolsonaro, é un demente, non? É o máis parecido a Vox, creo que hai. É moi parecido a Vox. Non coñezo o caso de Brasil, o máis parecido a Vox, que crees? Eu penso que sí, que máis se parece a Pascal. Pero bueno, eu non sei, a min eu penso que decir, o poder económico nunca rompeu os lazos co franquismo. Non, iso está claro. Eles son o poder. Se era inherente, é unha saída. É unha resposta do capital ao momento de cuestionamento de debilidade. Sí. No que decía a frase, non hai nada máis parecido a un fascista que un burgués asustado. Non me acordo, non sei se era... Non o sei. Non sei se era Bertolt Brecht. Lúcido, como sempre. Se non era del, merecía ser del. Seguramente. Na miña opinión. Ti comentas nun artigo que me fixo moita gracia a un compañeiro meu tamén, que dis, son uns cobardes porque se foran verdadeiros patriotas recuperarían Gibraltar con esos collóns toreiros, non? Fixome moitísima gracia, tens razón. É dicir, sois patriotas, pois defender a patria que está, ese pedrusco aí que está aí abaixo e non o recuperan, non? Non, se atreven con Persil, que como decía aquel ministro tan lúcido, cos da baixo, cos deles, non? Como que con viento de levante hasta la hora de la mañana España ha conseguido, imagínate que objetivo militar, una isla con cabras. O Partido Comunista Español é un problema para o movimento obrero de hoxe? Non sei o que operan en Cuenca, en Teruel. Pero bueno, é dicir, eu creo que non diría que aquí en Galicia. Eu digo que non vou a calificar como un problema, non? Pero bueno, o que en algún momento comentamos isto durante a nosa conversa, é dicir,
Izquierda Unida supo xogar moi ben o seu papel na conformación política da Galicia actual, no sentido de pasaron de non significar absolutamente nada ou de non existir incluso a civilizarse de ahora, non? A revivir. Non a civilizar o que todo o que foi esas alianzas plurais, amplas e asamblearias, despois non eran nin plurais nin asamblearias e despois agora vemos que non son tampouco amplas. É un artigo moi bo. Entón, quen queda é Izquierda Unida, está claro, non? Eu recordo que con algúns camaradas e con eso non nos queremos poner ninguna medalla, pero advertimos esta posibilidade hai bastantes anos na Asamblea, non dicemos, isto significa que Izquierda Unida vai a monopolizar todo este movimento, e está claro. Rubén Pérez, que como sabes é o conselleiro de... É un artigo dele sobre isto, que fixe moita gracia. Da incorporación, non? É dicir, cando estaban facendo todo isto, dixo, a nos non se nos pode acusar de sectarios, é dicir, nos incorporamos a nova, incorporar a nova, non? Como dicen, é dicir, a traducción é merendámola, creo eu, non? Claro. E, bueno, e o resultado está hoxe aí, é dicir, aí non hai ninguna oposición, quero dicir, non é cuestión de opinión, non? Claro, cuestión de feitos. Creo eu, é un feito. Sí. Que lle pasou ao Albiac? Unha boa cabeza e... A parte era moi amigo meu. Xa o sei. Moi amigo meu. Unha boa cabeza. Non sei o que lle sucede, bueno, todo imaginarme que... Si non queres non respondas, parecíame interesante. Non, me dicir, un filósofo importante, é dicir, unha persona que a súa obra sobre Spinoza é de consulta obligada en todo o mundo intelectual. Eu creo que tuve unha mala experiencia en Madrid na facultade con xente afín ao PC, non? Ainda que ele non procede ao PC, ele procede do maoísmo, non? Entón tiña que estar vacunado contra esta serie de cousas, non? Tuve unha experiencia mala e a partir de aí, pois, eu creo que foi unha deriva que só se pode interpretar psicológicamente. É dicir, con isto non estou marcando como que estive un trastorno, ni moitísimo menos, non? Eu tive moita relación con ele, fui un amigo dele, é unha persona que de alguna maneira, pois, ainda non me une nada, obviamente, políticamente con ele nada, pero bueno, eu son agradecido cando unha persona ten bo trato con alguén e ensinoume cousas, non? Ele estudiou con Natusa en París, non? Claro, agora, é un caso o que ti dis moi raro, porque efectivamente hai xente que pode quedar desligado dun proxecto político de esquerdas ou desencantado, non? Pero se vai a súa casa, non? Este non foi o caso, este foi a casa contraria. E con que peso aparte, claro. Gostaríame falar de que sei que tes unha obra que te fiches de Georges Lavica, de Robespierre. Que foi Robespierre o incorruptible para a historia? Bueno, justamente foi eso, incorruptible, é dicir, alguén que tomou a democracia en serio. Entón, cando se convocaron as Cortes Generales e que se desencadenou todo o proceso revolucionario, foi quen fixo a verdadeira revolución, que non foi en 1789, sino que foi en 1792. Bueno, 92, 93 aí a... Terminó. Digamos, a emerxencia de todo tipo de contradiccións que estaban aí, agroma todo este tipo de contradiccións que estaban soterradas, e o resultado é o que sabemos, non? Primeiro a guerra na morte entre as diversas faccións e despois o exterminador.
claro, a finalización de todo tipo de proceso. E tamén, que a mesma pregunta, que foi Mao Zedong para a historia? O camarada Mao Zedong, Sí. que sei que eres, bueno, non sei, Ainda non se sabe. fuches maoísta. Ainda non se sabe. Mao Zedong tivo varias épocas, non? Obviamente a época, para mí, ¿no?, fundamental del y admirable toda a organización que puso en marcha, que vai desembocar no foro de Henan, na larga marcha, na conquista na toma de poder en China, todo un proceso que un país inmenso como aquel, sumido na pobreza casi absoluta, que sufriu o imperialismo descarnado de moitas potencias, pois borrou absolutamente todo eso. Só por eso ten que ser considerado un líder indiscutible, ¿no? Despois, o problema sabemos do gran salto adiante, ¿no?, que foi unha tragedia, claro, unha elección errónea, etc., e xa non digamos a revolución cultural, ¿no?, porque eso era o caos, claro. Ante aquel decía, como sabes, que o desconcerto excelente para ver claro, ¿no? Sí. Pero bueno, Comentaches no Facebook unha cousa parecida. sí. No salto ao ceo, non? Hai unha parecida, creo que era esa, Sí. a que te referías. Bueno, pois, moitísimas grazas, vou acabar compartindo unha frase túa, que dis algo así, non? Constantemente o discurso hexemónico manifesta un síntoma freudiano, a denegación, que, se o marxismo estivese liquidado, non sería necesaria a compulsión repetitiva de certificar a súa morte. Pois, grazas.